Estamos nunha escalinata de mármore dentro do psiquiátrico de Conxo, ao pé do que sería a Carballeira, o escenario onde se fixo o banquete de Conxo. O banquete que foi o 2 de marzo de 1856, un banquete no que xuntaron o que eran estudantes, o estudantado daquela moi noviño, personaxes onde están Pondal, Aurelio Aguirre, outros personaxes da época, incluso se di, sen cienza certa, que podería estar Rosalía. Este estudantado novo, con ese espírito, estamos o espírito romántico, ese espírito de liberdade, fixo un xantar de confraternidade onde se xuntaron o que eran artesáns de Compostela, moitos do barrio, e xuntou o que eran artesáns máis estudantado, xente con estudos, xente, digamos así, de outra clase, porque naquela altura sí que había esa diferencia, non? E xuntáronse nun xantar de confraternidade, ao final fixéronse uns brindis loando un pouco o espírito da liberdade e dos traballadores e das traballadoras, e ese acto foi un revulsivo na época, un revulsivo que supuso casi a deportación ás Illas Marianas, se non houbera intermediación pois do que sería, por exemplo, neste caso, Aurelio Aguirre, non? Supuso ademais unha controversia, e ese espírito de liberdade, que é o máis interesante, mantívose ao longo do tempo. Un dos primeiros actos que se fixo durante a ditadura, digamos, de rebeldía e actos sociais, pois tivo en sí a xente como Luís Pasín, que era de Conxo, e máis a Méndez Ferrín, que falaban un pouco dese espírito do banquete de Conxo, non? Que lograron, pois, outra vez, poñer en boca do que sería ese espírito de liberdade, de rebeldía, que pois desde o 1856, pois en maior ou menor medida sempre estivo aí presente. Aí está o pabillón central do psiquiátrico, que naquela altura quizáis comezaríase a construir a principios de século. Aquí está a Carballeira, onde se faría o banquete de Conxo, no medio había un lago moi grande, e neste espacio todo grande que chega hasta o hospital provincial, pois é onde se situaba o que é a Carballeira, onde se fixo o banquete de Conxo. E a nosa intención pois reactualizar o que é o sentido do banquete de Conxo, e incluso crear unha especie de conferencias, charlas, mesas de debate, mesas redondas, para un pouco poñer outra vez ese foco no que o espírito, porque creemos que se chegou até o de agora, hasta nada, e sempre estivo aí presente, pois queremos agora reactualizalo. Si está claro que o banquete de Conxo, máis alado da súa significación no seu momento, non? Creo que ten importancia en tanto sigue sendo hoxe necesario, non? Entusiasmarnos para rebelarnos contra o que nos pasa, non? Contra o que nos pasa como sociedade, non? Nese sentido creo que sempre está vixente, non? E que é procedente celebrarlo. Van ter cabida aquí un recital onde vai estar xente moi nova, desde Alba Cid, Emma Pedreira, Olalla Cociña, xente que participou nos primeiros actos de conmemoración do banquete de Conxo, que se fixeron desde o Centro Sociocultural, como Eduardo Estevez, e tamén como colofón final van estar Lucía Aldao e María Lado, nunha especie de espectáculo poético musical que será o colofón do que son destes actos de conmemoración do banquete de Conxo. Nesta sensación que eu teño de que seguimos necesitando, de que necesitamos facer cousas que revolucionen, non? Un pouco tamén está no sentido de como está organizado o acto este ano, non? Que está organizado con xente que facemos poesía dunha maneira novidosa, dunha maneira diferente, tamén unha maneira revolucionar, non? De facer as cousas de outra maneira, non? De cambiar as perspectivas. Entón, pois, a rede internet como espacio para a poesía é de alguma maneira montar unha revolución no sistema literario, non?